pandemia do COVID-19. Eu quixera resaltar, en primeiro termo, en nome da Xunta Directiva do Ateneo de Santiago, pois a firme vontade que temos de reiniciar todas as nosas actividades en este contexto, mantendo as máis rigurosas normas sanitarias que garanticen a seguridade de todos os participantes. En este sentido, pois, quixera facer unha referencia a que todos manteñamos as normas e os protocolos que se enviaron oportunamente por parte da Secretaría do Ateneo. En segundo termo, quixera poñer de manifesto a importancia e a trascendencia do tema que hoxe imos abordar. Non é un tema alleo que non nos afecta, senón que dun xeito directo ou indirecto as vindeiras eleccións á presidencia dos Estados Unidos de América, o vindeiro 3 de novembro, dentro de apenas 15 días, ou ben poden consolidar pois unha tendencia ao fomento, ao impulso do nacionalismo insolidario, baixo ese lema de America First, ou ben, polo contrario, abrir unha nova etapa na cooperación e na convivencia internacional que durante estes derradeiros anos estuvo e está en grave risco de perecer. Para elo hemos convidado a un destacado politólogo e excelente comunicador e analista político, Antón Losada, que, sin lugar a dúbidas, nos ilustrará sobre este proceso electoral, cales son as súas claves, que debilidades e fortalezas teñen os candidatos e incluso, hasta penso eu, que nos adiantará os resultados. Presentar a Antón Losada no Ateneo de Santiago é unha tarefa, pois, casi que inútil, non? Por canto é ben coñecido de todos nós pola súa continuada aparición nos medios de comunicación con opinións sempre intelixentes sobre da distinta problemática política do país, senón tamén por haber participado en anteriores sesións do Ateneo, analizando, pois, distintas circunstancias e resultados electorales. Non obstante, compre decir, moi sintéticamente, que Antón Losada é doutor en Dereito e profesor titular de Ciencia Política da nosa Universidade dende o ano 1998, é dicir, fai máis xa de 20 anos. Conta tamén con unha gran experiencia profesional no eido dos medios de comunicación, tanto na radio, na radiofonía, foi hasta director de Radio Voz en Madrid, como en xornales de papel, de prensa diaria, como a Voz de Galicia e outros. Pero a súa figura pública é máis coñecida polas súas continuadas participacións nos debates radiofónicos da cadena SER. Pero, ademais, un rasgo que eu quixera salientar ou destacar de a súa personalidade tan poliédrica é que hasta compuxo letras de cancións dos grupos Siniestro Total e Os Resentidos. Eran outros tempos. Sen máis preámbulo, deixo a palabra, non sin antes agradecerlle, en nome da Xunta Directiva do Ateneo de Santiago, a súa disponibilidade para estar hoxe aquí dun xeito xeneroso e incondicionado, de acordo e conforme a unha personalidade que ten un claro compromiso cívico e cidadán. Moitas gracias, Antón, pola túa presencia e tes a palabra. Bueno, moitas gracias ao Ateneo, moitas gracias pola presentación que merecida. Bueno, eu vou intentar facer unha cosa que sexa un pouco entretenida, ¿no? e que nos axude a entender un pouco o que está pasando en Estados Unidos, ¿no? E vamos a intentar
bueno, pois na línea das actividades nas que sempre fui invitado polo Ateneo, pois ir un pouco máis alá das cosas que escoitamos regularmente nos medios de comunicación e destas opinións que moitas veces se verten dende Europa sobre Estados Unidos con unha superioridade moral e ética e mesmo cívica que un non sabe moi ben onde está, de onde ven, non? Eu tuve a sorte de vivir un proceso electoral ali en Estados Unidos, cando estuve como profesor invitado en Georgetown, na Universidade de Georgetown, un año despois de que estuviera el príncipe Felipe. Que pasou? Arriba un pouco, así, eso. Un ano despois de que estuvera o entonces príncipe Felipe, que sempre que iba con un profesor pola calle, non sei por que todos se sentían obligados a pasar por diante da casa onde vivira o príncipe Felipe e enseñarme. Descoñezo a razón, non? E esta é a casa onde vivía o príncipe. Moi bien, moi interesante, veña, sigamos. Foi o ano das eleccións Bush-Al Gore. Eu vivín ese proceso electoral completo. Vivín as primarias que foron unhas primarias moi reñidas, tanto no Partido Demócrata, no Partido Republicano algo menos, porque era George Bush Jr. e tiña todo o apoio do establishment republicano, pero daquela lle xurdira un insurgente dentro do Partido Republicano que lle sonará, que era John McCain, o que despois foi finalmente candidato á presidencia, que fixo unha campaña nas primeiras republicanas espectacular e estuvo a punto de tumbar a maquinaria do Partido Republicano, que entonces era un partido non o que é agora, e a candidatura de George Bush. A mí me facía moita gracia porque John McCain sempre que salía na televisión decía: me siento como Luke Skywalker luchando contra la estrella de la muerte, que me parecía sempre moi bo que era competir contra todo o establishment do Partido Republicano. E no caso de Partido Demócrata, o candidato era Al Gore. E, bueno, foron unhas eleccións apasionantes desde o punto de vista político, desde o punto de vista da comunicación política, dunha complexidade enorme e que además tuveron o desenlace que todos recordaremos, que era aquela cuestión bueno, tardamos meses en coñecer os resultados, especialmente en Florida, e aquelas imaxes míticas, de aquel compromisario en Florida mirando a trasluz unha papeleta para ver se era posible saber. E foi cando todos descubrimos que os americanos non votan como a nosotros. Que os americanos teñen que registrarse primeiro para votar, teñen que registrarse, se queren participar nas primarias, teñen que registrarse como membro dun partido, como independente, salvo aqueles poucos estados que ainda fan caucuses, que son asambleas abertas, como é o caso de Iowa. Despois tens que volver a registrar outra vez para votar nas eleccións presidenciais. E os americanos non teñen un documento nacional de identidade. Contrariamente, nós tentamos a ver Estados Unidos como un país unitario, como un gran país unitario, e non. É unha suma de 48 estados, cada un coa súa propia constitución, coa súa propia normativa. Entón non hai un documento nacional de identidade que, polo cal, tú podes acreditar a tua identidade máis alá das fronteiras do teu estado. O único que, digamos, que ten un ámbito federal é o número da Seguridade Social, pero o número da Seguridade Social non leva aparellado unha imaxe, nin unha fotografía, ni nada. Entón, cada estado ten o seu propio mecanismo de comprobación da identidade. Hai quenes tes que, no momento no que te acreditas, te inscribes, te apuntas ás primarias, te apuntas para votar, e cando tes que acreditar a tua identidade, tes que levar unha serie de documentos, entón che dan un documento para poder votar. Hai outros sitios onde están un pouco máis avanzados e hai pequenos estados que teñen algo parecido ao documento de identidade, pero sempre un documento estatal, é dicir, só sirve para acreditar a tua identidade. E hai outros moitos sitios onde ao inscribirte tes que firmar, e se o día que vas a votar alguén dos que está na mesa considera que tes que volver a firmar, e se a tua firma non se parece á firma que está depositada, xa non podes votar. Se votar en Estados Unidos, sempre se pregunta, ¿no? Porque se no, es que los americanos votan poco. Joder, si tuviéramos aquí o proceso de... Me gustaría ver a participación que habería exactamente, porque aquí votar non pode ser máis fácil.
E cando vota un 70% estamos todos entusiasmados, que gran triunfo para a democracia. Ali é un milagre que vote como vota o 45, 50, 55, porque é realmente unha carreira de obstáculos. É unha carreira de obstáculos se eres blanco, pero se eres afroamericano, se eres latino ou se eres asiático, non é unha carreira de obstáculos, é unha maratón de obstáculos. Porque, de entrada, moitos dos requisitos que se ponen para acreditar a túa identidade, moita parte desa población, especialmente a población afroamericana, non pode presentar moitos documentos que se piden, como, por exemplo, algún tipo de documentación de inscripción municipal, algún tipo de documentación de inscripción nun censo, acreditar unha residencia, uns recibos. Moita desa población non ten esa capacidade, non? Entón, eso é, digamos, algo que eu descubrín ali, ainda que tiña un certo coñecemento, pero me din conta da enorme complexidade e de que nós vemos ou aplicamos ás eleccións europeas, ás eleccións americanas, estándares que son europeos, pero que non son os americanos. Entonces, moitas veces, moitas das afirmacións que non escoita teñen que ver ca absoluta ignorancia de moitos dos que opinan sobre como funciona o sistema americano. Participar nas eleccións americanas realmente é un exercicio de civismo impresionante. E que, insisto, trasladadas esos requisitos aquí, me gustaría ver que porcentaxe de votación teríamos, non? Hai un segundo elemento que varía constantemente, que é onde tes que ir a votar, que se está cambiando continuamente. Normalmente a administración que está no goberno aproveita para mover os lindes dos distritos, para excluir a población, que eso se dá moito, por exemplo, nas grandes cidades, non? Hai barrios onde hai minorías étnicas que son claramente mayoritarias nese barrio. Entonces, en función de se te interesa que estén ou non estén, se van movendo as líneas dos distritos, non? E hai unha auténtica pelea no Congreso, porque detrás desos movimentos, detrás de que a línea vai así ou de que a línea vai así, está que o congresista ou o senador sexa republicano ou sexa demócrata. Bueno, moitas veces, ao lugar onde tes que ir a votar é unha odisea. Outro día, por exemplo, salía no programa de John Oliver, non sei se están vendo, eu recomendo que para seguir as eleccións americanas é o mellor, non? El Last Week Tonight Show. Salió a testemunha dun afroamericano que estuvo 16 horas esperando para votar. 16 horas na cola, esperando para votar. Me gustaría ver aquí a alguén que sea capaz de estar 16 horas esperando para ir a votar, ¿no? Entonces, as cifras de participación teñenas que ler sempre con esos elementos, ¿no? Segundo, non sei se seguiron fai un ano e pico houve unha gran polémica. Donald Trump lanzou unha gran polémica, un asunto que era a necesidade de facer un novo censo nacional. Non sei se seguiron. Aquí non se deu importancia. Bueno, eso foi o arranque da estrategia de Trump para ganar estas eleccións, ¿no? Fixo todo o posible para retrasar o censo, dixo que o censo era un dispendio absolutamente innecesario neste momento. Costa, efectivamente, imagínense, facer un censo nos Estados Unidos. Estaba falando de unhas dimensións estratosféricas. Cesou a 3 sucesivos directores do censo e fixo todo o posible para que o censo non pudera estar para estas eleccións, por unha razón moi sencilla, porque se calculaba que entraban entre un 5 e un 6% máis de xente que non puido votar fa 4 anos por edad, porque non puido acreditalo, porque non estaba censada, e que boa parte dos seus novos votantes era presumible, ou polo menos eso pensaban os republicanos, que non iba a ser votantes favorables para a candidatura de Donald Trump, ¿no? Fíjense ustedes hasta que punto chega, hasta que punto é un proceso electoral moi enrevesado, donde cousas que nosotros damos por supostas, o censo, e que non generan ningún tipo de problema, en Estados Unidos generou unha batalla política que durou un ano, e que estuvo a punto de que Donald Trump estuvo a punto de conseguir o seu objetivo. E o censo se rematou fai unha semana, polos pelos, porque máis debo axudar na pandemia para acabar de... Imagínense hasta que punto estamos falando dun proceso extraordinariamente complicado, que aquí vemos con unha mentalidade que non se ali votan, cada estado vota a súa maneira,
É como se votaran 48 ou 52 países diferentes. Entón, hai que ter un certo coñecemento desa realidade para entender un pouco o que está pasando, ¿no? Para entender o fenómeno Trump, para entender o que pasou nas eleccións anteriores e para entender o que está pasando nesta campaña electoral, ¿no? Bueno, a miña idea é facer un breve retrato de Trump e intentar resumir un pouco cal é a súa estrategia, un repaso pola estrategia de Biden, ¿no? E despois, bueno, presentarles unha serie de datos que lles axuden un pouco a entender como está a día de hoxe a situación e cales son un pouco onde están as batallas, por qué, etcétera, etcétera, ¿no? Bueno, empezando polo principio, ¿no? Si tenemos ¿cuál es la clave del éxito de Donald Trump, ¿no? Bueno, de todos os que se conoce o trumpismo, están moitos dos elementos que explican o éxito de eso que se dá a chamar a dereita extrema tamén en Europa, ¿no? Básicamente son movimientos donde lo que importa es la acción, no la ideología. ¿Qué es Trump? Trump es un hombre de acción. O sea, él hace cosas. O sea, no se para a pensar, ¿no? Está constantemente en movimento, está constantemente nombrando a alguien, cesando a alguien, visitando algo, abroncando a alguien. Son xente que non necesitan explicar moito o que fan, porque están tan constantemente en movimento que non hai tempo ni siquiera e cando se lles piden explicacións, normalmente todo o que ten que ver con debate, todo o que ten que ver con contraste de ideas, automáticamente é descalificado como unha perda de tempo. Iso foi, por exemplo, o gran argumento que utilizou Trump para non ir ao debate virtual, que era unha perda de tempo, porque eles se presentan como líderes resolutivos que hacen cosas, que consiguen resultados. Que un pouco de máxica se construiu tamén na televisión, ¿no? Aquilo de aprendiz, aquello de you are fired, tipo resolutivo, que non duda al tomar decisiones, ¿no? E que en 15 segundos se enfrenta a un problema complexo, segundo elemento, resposta simple. Inmigración, muro. Se acabó. Virus, China. Ya está, no hay que pensar más. ¿Para qué nos vamos a complicar la vida? ¿Qué hay que hacer con los chinos? ¿Qué hay que hacer con los? Castigarlos. ¿Qué hay que hacer con los inmigrantes? Hacer un muro más alto. ¿No? O sea, entornos complexos, respostas absolutamente simples, que acompañan un pouco este discurso de hombre resolutivo, ¿no? Claro, si te podes explicar a complicidade dos problemas, non tens que escoller, ou explicas a complicidade dos problemas ou eres unha persona de acción. E Trump, que ten en común Trump, Santiago Abascal, Salvini, o italiano, e outras demás que porque por poñer os tres exemplos máis característicos. Que é lo que venden? Que ellos no se detienen en matices y chorradas. Ellos van directamente aos problemas, afrontan de manera viril los problemas y los resuelven como los resuelven los hombres. Rápido, duro e a la cabeza. Que é o que esperan a parte do seu electorado. Neso se beneficia moito deste discurso antipolítico que se expandeu como un virus, nunca mellor dito, ¿no? Que habrá en recesión, ¿no? Está a desconfianza general hacia os políticos están todo o día ocupándose do seu, non fan máis que falar, nunca fan nada, nunca deciden nada, nunca se ocupa. É el caldo de cultivo donde gente como Trump e compañía viven. Nacen, crecen e se reproducen. A eso súmelle o perfil de hombre de éxito, empresario de éxito, es la encarnación del sueño americano. Visto dende Europa, cuesta moito traballo entender como tanta xente se identifica con él, pero visto desde o punto de vista da cultura americana, es el prototipo de lo que muchos americanos quieren ser. Unha persoa de éxito, unha persona resolutiva e unha persona que está bendecida polo éxito na vida, ¿no? Bueno, o seu discurso se resume básicamente, sempre actúan en nombre del pueblo, son os representantes del pueblo. De feito, eso foi o eixo central da campaña de Trump nas eleccións de 2016. Él era el representante del pueblo e iba contra los enemigos del pueblo. ¿Quiénes eran los enemigos del pueblo? Washington, a lo que toda la campaña calificó como un pantano. O gran lema de campaña era Swamp the Drum, es decir, vamos a limpiar el pantano.
Hillary Clinton como representante del establishment político al que él no pertenecía, porque él viene del mundo de la empresa, ¿no? As élites de los partidos y los medios de comunicación. Los medios de comunicación. Entonces, todo o discurso de Trump na campaña e na súa presidencia é sempre o mismo, se fixan, o esquema é sempre o mismo. La gente está conmigo, el pueblo está conmigo, y todos los que no están conmigo no son enemigos míos, son enemigos del pueblo. O sea, la prensa es una enemiga del pueblo, a la que informa, a la que desinforma, a la que miente, etcétera, etcétera, ¿no? É un discurso moi simple, pero é un discurso que funciona. Funciona allí y funciona aquí. Sobre este discurso cabalga Vox y tiene 54 diputados. Exactamente sobre este discurso. Ellos son los representantes de la verdadera España, los verdaderos españoles, porque todos los demás, ustedes no son verdaderos españoles, son otra cosa, pero no son verdaderos españoles, y ellos están aquí para poner en su sitio a todos, a los medios de comunicación, a las élites de los viejos partidos, a los de izquierda, por supuesto, pero también a los de derecha. El PP también es un partido, ¿cómo era? La derechita cobarde, ¿no? Al que hay que tumbar, ¿no? Después, todo eso complementado con un discurso que ampliaré a continuación, que ellos representan, ellos no tienen que dar explicaciones. ¿Por qué? Porque ellos representan el orden natural y vienen a restaurar las cosas como deben ser. Que también hay un discurso que maneja, por ejemplo, en nuestro caso, Vox. Muchas de estas claves sirven para aquí. La Vox viene a restaurar un pasado idealizado, una España que no sabemos dónde existió ni cuándo, desde luego yo no la viví, supongo que ninguno de los que está aquí, que ha sido destrozada por este invento de la democracia y los partidos y los medios de comunicación y que nosotros vamos a restaurar. Una especie de orden moral, una jerarquía moral, donde las cosas van a volver a ser como deberían ser. Creo que se esconde detrás de eslóganes como American First, que hay idea de que hay una América ideal que existió en algún momento de la historia, donde todos éramos felices, teníamos trabajo y lo importante pasaba aquí, todo lo que pasaba afuera, y yo vengo a restaurar todo eso. Una concepción muy autoritaria del funcionamiento de la democracia, primero va al orden y después va a la democracia. Y eso fue una de las características que marcó a su campaña, esta idea de que a mí no me va a detener la ley ni me va a detener nadie a la hora de conseguir resultados, y marcó a su presidencia, ¿no? Como una de las presidencias más autoritarias que se recuerda. Que eso, para alguien que crea en la política, es un discurso que suena protofascista, pero para alguien que crea que esto de la política es una pérdida de tiempo, que en el Congreso de los Diputados solo se juntan para hablar y para hablar de sus cosas, que todo está lleno de burócratas que lo único que van a poner red tape, como dicen ellos, no, impedimentos para que las cosas se hagan. Chega alguien que ha sido aclamado toda su vida como un triunfador y que promete echarlos a todos a patadas y saltarse las leyes que hagan falta y pasar por encima de los controles que hagan falta y ejercer realmente como el líder que estamos esperando para salir de esta situación, y arrasa. Entre determinada población, arrasa, ¿no? Una constante apelación aos sentimientos. O sea, Trump, si se fixan, é un maestro neso, ¿no? Trump, sus tweets, nunca hai unha razón, es todo puro sentimiento. O hai un insulto, o hai un improperio, o hai unha apelación a sus votantes para que le rindan fidelidad o se posicionen a su lado. Nunca hai, non hai ningún tipo de, ni nos seus discursos. Se fixan, non sei se están seguindo a campaña, pero os totales que se ponen de Trump sempre son totales nos que intenta motivar de alguna maneira, provocar algún tipo de reacción no electorado, na asistencia, pues bien, quitándose la máscara, onte jaleando os que decían que había que meter en la cárcel a la gobernadora de Michigan, riéndose de las máscaras, chamando constantemente, apelando constantemente non á racionalidade do votante, sino a emoción, ás emocións, ¿no? A provocar reaccións emotivas tanto a favor como en contra, porque una de las características de líderes como Trump es que le valen las reacciones a favor y las reacciones en contra. Las reacciones a favor porque movilizan os seus, e as reaccións en contra porque movilizan os de enfrente. E que se movilicen os de enfrente, de alguma maneira, lles beneficia, porque removiliza ainda máis os seus, ¿no?
E, bueno, un discurso no que non vou insistir moito, que os medios de comunicación son el enemigo a batir. Isto, máis alá do control informativo, cumpre ou trata de buscar unha función que vai máis alá da pelea puntual con tal medio, que minar sistemáticamente calquera fonte de información alternativa a que el lle suministra aos seus votantes. Ese é o verdadeiro problema das fake news. O verdadeiro problema das fake news non é se son verdade ou mentira, sino que o nivel de ruido que generan e de desconfianza que generan fai que ao final que si todas as noticias son fake, todas as noticias son falsas. Quero decir con eso, que o que se busca non é tanto que a xente se crea unha cousa, se a creen perfecto, pero non é o objetivo fundamental. O objetivo fundamental é encher o mercado informativo de ruido, de forma que ao final, cando xa levas contrastado que 3, 4, 5, 6 informacións circularon e chegaron a ti como se foran certas e acabaron sendo falsas, cada vez é máis xente que desconfía de primeira instancia de calquer tipo de información que chegue, e especialmente se esa información vai en contra das súas ideas, das súas percepcións ou dos seus principios. Unha vez sementada esa desconfianza, é moi fácil convertirte na única fonte de información dos teus votantes, que é a clave del éxito de Trump. Trump ha creado un gueto informativo donde boa parte dos seus votantes só los informan a través de su Twitter, a través de Infowars, estas páxinas de dereita extrema, e a través de la Fox. No ven ni leen nada más. ¿Por qué? Porque todo lo que sale de ese circuito es mentira. Para ellos las fake news no están en la Fox, están fuera. Las fake news no es lo que publica Fox. Fake news es lo que publica el New York Times, y lo que publica el Washington Post, y lo que publica la NBC, ¿no? Bueno, seguramente que mellor ten explicado o éxito de Trump, Lakoff, el del elefante, que publicou primeiro un artigo e despois un libriño que eu recomendo que lean, que se chama Understanding Donald Trump. E eu creo que o que mellor explicou a clave do éxito de Donald Trump, ¿no? Donald Trump reconstruiu e actualizou, dotándolle dunha enorme profundidade mediática, ¿no? Que é a gran habilidade de Trump, que seguramente é o candidato que mellor entendeu que la televisión e las redes es donde se hace campaña ahora mismo, ¿no? Bueno, a tesis de Lakoff é que o Partido Republicano, o seu discurso político sempre se articula sobre o que ele denomina la metáfora del padre severo, ¿no? Mentre que o Partido Demócrata só articular o seu discurso sobre outra metáfora que é a do padre cuidador, ¿no? Entón, na metáfora do padre severo, nos dice Lakoff, as sociedades son unha familia, ¿no? O Estado ten que ser unha familia ben administrada. E cuáles son as familias que funcionan desde unha óptica conservadora? Las que hai un padre, que é o que toma as decisiones e el que dirige hacia onde va la familia. E por qué? Porque padre é el que sabe, ¿no? Father knows best, que dice Lakoff na súa interpretación, ¿no? Entón, o que a tesis de Lakoff é que o que Donald Trump fixo é coller esta metáfora que nos pode sonar tan antigua e tan como del siglo XIX e metela, ¿no? E dibujala audiovisualmente, só pode transmitila audiovisualmente, ¿no? Entón, que é o que ofrece Donald Trump aos seus votantes e que é o que lle compran? Bueno, ele ofrece restaurar o que lles decía antes, ¿no? Esa jerarquía moral donde que había antes, cuando América era América, ¿no? E lo que ofrece é recuperar esa prevalencia e asegurarse de que siga prevalecendo. Un mundo ben ordenado, ¿no? Entón, a secuencia do discurso de Trump é moi claro, ¿no? Dios está por encima del hombre, el hombre está por encima de la naturaleza, los fuertes están por encima de los débiles, los ricos están por encima de los pobres, los empleadores por encima de los empleados, los adultos deben mandar sobre los niños, los maridos sobre las esposas, los heteros sobre los gays, los católicos sobre los no católicos, los blancos sobre los no blancos. En definitiva, si adaptáramos a España, pues sería el español sobre todos los demás. En el caso de los americanos, el americano sobre todo lo demás. Que esa é a esencia do discurso de Trump. E por eso
siempre se dice, ¿por qué Trump no explica sus políticas? Es que él no vende políticas, él vende esto, que América vuelva a ser esto, un país donde si eres blanco, si tienes una determinada formación y eres católico y eres hetero y tienes una familia como Dios manda, tienes un estatus, e ese estatus va a estar protegido, que era o estatus no que moitos dos seus votantes se criaron cando eran pequenos, os estatus que lle viron os seus pais. América dos anos 40, sobre todo dos anos 50, dos anos 60. Unha América donde en amplias zonas dos Estados Unidos solo había hombres blancos y familias blancas. Y estaba asegurado un determinado... Y el mundo era así, era una cosa ordenada. Donde se había que escoger entre la naturaleza y el hombre, pues se escogía al hombre. Entonces, si hay que tumbar Alaska, se tumba Alaska y ya encontraremos otra Alaska, ¿no? É lógico que os ricos ganen máis e se beneficien máis cos pobres, os empleadores deben ter preferencias sobre os empleados, por que? Porque os empleados dependen dos empleadores, en definitiva, restaurar a América como foi, entre comillas, o de foi, porque nunca foi así, obviamente. Y además, no es solo como fue, sino como debe ser. Entonces, él no necesita explicar políticas, él no necesita hacer un programa o uso, ¿no? que podemos estar acostumbrados a unhas eleccións como as nosas. Os seus seguidores non esperan que lle solte un rollo sobre a política sanitaria, la política... No, lo que quieren es esto. E isto é o que ele ofrece. E isto é o que vendeu na campaña de 2016 e isto é o que estaba vendendo nesta campaña. Por eso, o feito de infectarse foi un golpe tan duro, porque en este relato del Padre Severo que va a guiarnos a todos hacia esa reconstrucción de América como siempre debió ser y dejó de ser por culpa de los demócratas, de los homosexuales, de los negros, de las mujeres, de los adultos, por culpa de todos esos, a todos estos los vamos a volver a meter en vereda y América va a volver a ser lo que era. Ese discurso requiere que Donald Trump sea no haya ningún cuestionamiento ni sobre su estado de salud mental ni sobre su estado de salud físico. Pues non sei se fixaron, él intentou convertir a súa infección e a salida do hospital nunha película de acción, non sei se fixaron, non sei se viron as imaxes, aquello parecía Rambo, ¿no? El helicóptero militar, la bandera, el saludo, ¿no? Porque necesitaba, era a única maneira de que este relato pudiera seguir mantendo. Este relato necesita un padre para que funcione y que pueda vender esa idea, que es lo que Trump vendió. Yo voy a hacer lo que haya que hacer, legal o ilegal, para restaurar esto. Claro, si el padre está enfermo y está en el hospital y está en la UCI, nos quedamos sin campaña. Y por eso fue necesario todo espectáculo lo que convirtieron a súa salida, ¿no? Bueno, isto, así dito de unha maneira rápida, sería un pouco as claves, eu creo, que explican un pouco o éxito de Donald Trump e as claves da súa campaña e da súa reelección. E as claves da fidelidade. Esta é outra cosa tamén moi curiosa. Todo o mundo se sorprende por que Trump ten os niveles de popularidade que mantén. É certo que se foi desgastando nas últimas semanas, pero antes do verano se acercaba ao 60% de popularidade. Tenía unha popularidade altísima antes de que chegara a pandemia. Por qué? Porque a economía iba como unha moto. Entonces, Trump le ha dado a sus votantes lo que les prometió, o por lo menos la apariencia de lo que les prometió, esto. Un intento más o menos caótico, más o menos sistemático, de, efectivamente, restaurar este orden moral. Y por eso le van a volver a votar. Y le van a volver a votar en masa. Porque el votante de Trump está encantado. Porque le ha dado exactamente lo que le prometió. No le prometió mejor sanidad, no, le prometió esto. Y esto es lo que estamos haciendo. O ejemplo más paradigmático, el Tribunal Supremo. Vamos a dejar un Tribunal Supremo con una mayoría que cree firmemente en todo esto. Pero firmemente, además. Que es para lo que le pusieron ahí.
De feito, as posibilidades de batir a Donald Trump fai 6 meses eran mínimas. E no propio Partido Demócrata o desánimo era brutal. Primeiro, porque el votante de Trump estaba contento. ¿Quieres tú decir que Trump consiguió esto? No, pero sus votantes lo creen. E como sus votantes viven en boa medida nunha burbuja na cual solo es verdad lo que me dicen mis medios e lo que me dice mi presidente e todo lo que dicen los demás es mentira, ¿no? Pues es muy fácil fomentar esta. Entonces, lo primero que tienen que tener claro es que el votante de Trump va a volver en 2015. Por lo menos eso es la previsión. No porque sea idiota, ni porque esté desinformado, ni porque sea tonto, no, porque Trump le ha dado lo que les prometió. Esto. Y además, un relanzamiento económico muy potente. Por lo menos a nivel agregado, a nivel macro. Es decir, las cifras de Estados Unidos antes de la pandemia eran realmente espectaculares en términos de crecimiento, en términos de recuperación. Entonces el votante de Trump estaba encantado y el votante demócrata estaba completamente desorientado y disperso. Después de unas primarias que partieron o Partido Demócrata en dos. Estaban el establishment de todo lo que representa a Biden, que básicamente era repetir la fórmula que ya perdió con Hillary hace 4 años, y después todos los que estaban con Bernie Sanders, que tamén era un señor moi maior, pero que conectaba ou conecta co votante máis novo que ten o Partido Demócrata e que, por exemplo, tuvo apoios tan destacados como a de Ocasio-Cortez, esta diputada latina, esta rapaza nova, que realmente unha estrella emerxente na política norteamericana. Entón, este era o escenario fai pues non sei, a finales do ano pasado. Es decir, Trump iba como unha bala hacia a reelección. Y porque sus votantes estaban firmemente convencidos de que les había dado exactamente lo que les había prometido. Frente a eso, unha vez superada a profunda división que se genera dentro do Partido Demócrata entre o que representaba Bernie Sanders e o que representaba Biden, Biden pon en marcha unha estrategia que eu vou intentar sintetizar aquí en uns puntos básicos, non? Que, desde o punto de vista dos analistas europeos, hai certa tendencia a tratar a Biden como se fora unha especie de inerme político, ¿no? Este é un tipo que leva toda a súa vida en política, que foi vicepresidente durante 8 anos con Barack Obama, que ten unha experiencia internacional e nacional en política enorme, que leva un montón de anos sendo senador por Delaware, que é un estado difícil, ¿no? para un demócrata, e que non é ningún... O sea, non é Donald Trump. Estamos falando de un político realmente moi inteligente, con unha gran capacidade de análisis e con unha experiencia, e que está rodeado además dun equipo moi potente, porque recolleu parte do equipo de Obama e estuvo a habilidade de integrar unha parte do equipo de Bernie Sanders. Entonces, desde que queda claro xa que va a ser nominado, primero consigue algo que Hillary no consiguió, que es que Bernie Sanders se retirara antes de la convención. Eso ya forró o Partido Demócrata pues 3, 4, 5 meses de desgaste extra. Es decir, cando ainda non tiña un número de delegados suficientes, pero estaba claro que se iba a conseguir, que era simplemente unha cuestión de tempo, Sanders se bajó de la... Con Hillary no. Sanders fue prácticamente hasta la convención. Entonces eso fixo que o Partido Demócrata pudera activarse moito antes. Como lo consiguió? Pues algún día lo contarán un libro de su, pero certo é que o conseguiu. E a partir de aí eu creo que pon en marcha unha estrategia que eu considero que era a única posible que podía poner en marcha o Partido Demócrata, ¿no? E que intenté sintetizar aquí en estos 4 puntos. No primero, reactivar a base demócrata. Porque ese era el gran problema de los demócratas en enero, que es que la base republicana estaba lista para ir a votar, encantada de ir a votar a Trump, y aquello era unha fiesta, as eleccións iban a ser unha festa, e a base demócrata estaba completamente perdida e desmoralizada. Primeiro, porque Biden pode ser todo eso que yo digo, pero tamén é un candidato que para moita xente pode resultar moi pouco atractivo, ¿no? Moi pouco ilusionador, entre comillas, ¿no? Entón, o que fai é intentar reactivar esa base, primeiro
facendo unha estrategia de un discurso moi pluralista, non? A base demócrata sempre foi unha base moi plural, dende o punto de vista ideolóxico. Hai dende os demócratas conservadores do sur aos demócratas liberales da costa este e os demócratas casi socialistas, non? Que veñen da costa oeste, da zona de California, etc. É un partido moi complicado, é complicadísimo, pero ten unha base donde hai unha parte moi importante dese partido que podía ser republicana tranquilamente, non este partido republicano, pois senón o partido republicano pois que representaba Joseph Bush padre, ou que representou no seu momento Ronald Reagan, ou digamos a Eisenhower. Por exemplo, nos estados do sur moita xente demócrata simplemente porque non poden ser republicanos. Por qué? Porque el partido republicano foi o que abolió a esclavitud, era el partido de Lincoln. Entón, moita xente demócrata non por ideología, sino por tradición. E el partido republicano, hai moita xente do sur que simplemente non pode ser republicana por a guerra da secesión e a continuación. Entón, por exemplo, aí a base demócrata é moi conservadora, pero extraordinariamente conservadora. E na costa este, bastante máis liberal, non? Nova York, New Jersey, etc. E na costa oeste, no Pacífico, pois digamos, a costa este máis sensible ao discurso económico, a libertad económica, ao emprendemento. Sin embargo, a base demócrata da costa pacífica está máis polos valores que teñen que ver co discurso ecológico, a enerxía verde, os temas de libertad de dereitos civiles. Entón, é unha base moi complicada de activar. Hai que xogar a moitas bandas. E, claro, para eso necesitas un candidato que tenga unha gran capacidade para ser ambiguo. E Biden lleva 40 años sendo ambiguo. Entón, nese sentido, leva 6 meses deixando mensaxes que son útiles para todos os votantes demócratas. A diferencia de Hillary Clinton, que provocaba un rechazo moi fuerte nunha parte da base demócrata, Biden non provoca ningún rechazo. E tiene un mensaje para todos. Segundo, é consciente de que é unha base moito máis multirracial que a base do Partido Demócrata e de aí ven a explicación, por exemplo, de incorporar a Kamala Harris como candidata a vicepresidencia, ¿no? Que é claramente un guiño destinado a activar a unha parte do voto negro que con Hillary Clinton se quedou en casa. Por qué? Se quedou. Non sabemos moi ben por qué, pero se quedou. E unha parte tamén por ese voto que non é especificamente voto blanco, ¿no? En definitiva, intenta acercándose ao Ocasio-Cortez e a xente máis nova do Partido Demócrata e fichando a Harris, que conectou moi ben con esa parte do Partido Demócrata, sumar o voto máis novo, pescar no voto máis novo, que é onde ten moita ventaxa, sin renunciar ao votante maior blanco, que é a clave del éxito de Donald Trump, que é onde realmente arrasa. O sea, Trump arrasa entre los hombres blancos y con dinero. Esa cosa que dice, no, son los paletos los que votan a Trump. No. Es decir, no voto popular, Hillary Clinton ganou con enorme claridad a Trump. E ganou na xente máis nova e na xente con ingresos medios baixos. Trump gana entre a xente maior e a xente con ingresos medios altos. ¿No? Para conseguir eso, a segunda clave da estrategia de Biden, no polarizar. E non sei se viron o único debate que tuveron, ¿no? Se veía claramente que Biden estaba conténdose para non entrar no barrizal que lle propuña outro, e ainda así non foi capaz de, ou un par de momentos que non le quedou máis remedio que soltarle aquello de llamarle payaso e dicirle, por que non te callas, ¿no? Pero se algo está facendo moi ben Biden é non entrar no xogo de polarización que lle propón Trump. Por dúas razóns. Primeiro, porque sabe que iso a unha parte do seu electorado vota fora, e sobre todo porque eu creo que son moi conscientes no seu equipo de que se ele entra nese juego, o principal resultado é que a base republicana se vai acabar de mobilizar ainda máis. Unha das claves do éxito de Donald Trump
todo isto que lles contei antes e un segundo elemento. El odio total a muerte a Hillary Clinton e a todo o que representaba a Hillary Clinton. Houve moita xente que foi a votar a Trump por todo isto que contamos, pero sobre todo que foi a votar contra Hillary Clinton. E houve moita xente que se quedou na casa, que eran votantes demócratas, que se quedaron por Hillary Clinton. E eu, se me permite unha anécdota personal, eu empecé a temerme que Donald Trump iba a ganar. Non vou dicir que non me sorprendeu que ganara, eu estaba convencido que ao final se impondría a sensatez, non foi así. Pero eu, unha parte da familia da miña muller vive en Estados Unidos. E ese verano, xusto antes das eleccións, veu un tío que me leu moi ben, que un ingeniero, unha persona con enorme formación, unha persona conservadora, pero moi sensata, moi razonable, e iba a votar a Donald Trump. E cando le preguntabas por qué, te decía que todo menos Hillary Clinton. Entón, a miña lectura foi, si este señor, que é todo lo contrario de Trump, va a votar a Donald Trump, es probable que Donald Trump gane. E o principal motivo del, él xo decía que era un payaso, que a saber que non estaba a altura do cargo, xo decía. Pero que Hillary non, cualquiera menos Hillary. É unha persona con formación, sensata, nacida en España, non americano, para entendernos, non? Formada aquí, que se foi ali, que se instalou ali, e iba a votar. Pero xo dicía, si yo reconozco que es un payaso, reconozco que es un imbécil, pero cualquier cosa antes que Hillary Clinton. Entón, moitísima xente votou contra Hillary. E eu creo que un dos grandes errores de Hillary foi entrar no xogo de polarización que lle propuña Trump, non? Biden está escapando de eso, está intentando crear un marco completamente diferente, donde hai cabida para os discursos plurales, hai cabida para discursos moito máis abertos, donde non se está constantemente señalando o adversario. En definitiva, un discurso, un relato de campaña moito máis basado na integración, non? Ele ofrece seguridade, ofrece decisións frente á pandemia, pero sin excluir a ninguén, un discurso no que ninguén se sinta señalado, nin amenazado, nin agredido, non? Sino un discurso que realmente poda atraer a esa base tan amplia e tan contradictoria que ten o Partido Demócrata, non? E o terceiro elemento no que tamén insiste moito, e leva insistindo moito durante toda a campaña, é recuperar a dignidade institucional, e insistir moito na diferencia de perfil entre o que representa Donald Trump e o que representa él, nas maneiras de ser, na forma de ser, no carácter, na forma de desempeñar ou de representar un determinado rango institucional. E eu creo que o objetivo é non cometer o error que cometeu no seu momento Hillary Clinton, non? De non darle unha sola excusa a nadie para ir a votar a Trump e ofrecer manter sempre un perfil no que ninguén diga antes que este cualquiera. Claro, esta é unha campaña que estaba funcionando relativamente, pero que a chegada da pandemia, a chegada do virus, os errores cometidos pola propia administración e por Trump na xestión de virus, na xestión do virus e da pandemia nos Estados Unidos, pois parece que está funcionando, e que está funcionando bastante mellor do que estaba funcionando até que chegou a pandemia, non? De feito que en 6 meses o Partido Demócrata está en disposición de conseguir un resultado que en diciembre era impensable, que era que Trump pierda la Casa Blanca y recuperar la mayoría en el Senado. Porque los más optimistas en diciembre decían, bueno, podemos ganar, hay alguna posibilidad de ganar la Casa Blanca, pero daban por feito que la mayoría republicana era inatacable. Ahora, lo que nos dicen las enquisas, vamos a pasar a ver algunos datos, é que non só pode ganar Biden, sino que pode haber maioría demócrata no Senado. De aí as prisas de dejar nombrada a esta magistrada del Tribunal Supremo, porque teñen a percepción de que si non la nombran ahora, non van a tener maioría para nombrarla en el próximo Senado, ¿no? Bueno, estos son datos que están nunha página web que yo recomiendo que miren, que se chama Real Clear Politics, ¿no? Política moi clara, ¿no?
Entón, ofrece unha serie de mapas interactivos que son moi interesantes. Poden pinchar, estos son capturas de pantalla, ¿no? Pero o mapa interactivo, poden pinchar en cada estado e lle sale unha lista cas últimas enquisas. Digamos, é unha web onde está reunida toda a información electoral disponible e que se actualiza ademais en tempo real. Pero se ustedes pinchan, non en todos, pero en casi todos os estados, hai uns estados moi pequeniños no que apenas hai encuestas e apenas hai nada, entón non, pero nos estados que máis interesantes pinchan e lle sale as últimas enquisas, lles van facendo unha media histórica das enquisas, é dicir, hai un montón de información e recomendo, non? Bueno, esta situación, este mapa de hoxe pola mañá, que, mire, chequeino antes de vir para aquí, non variou, desde esta mañá hasta hoxe non variou moito, non? Como ven, neste momento, Biden ten seguros 216 compromisarios, ou votos no colegio electoral, fan falta 270, e Trump só ten asegurados 125. Como ven aí, fan un xogo de colores, non? Os estados que están en vermello son estados onde as enquisas dan claro vencedor a Trump, e cando digo claro vencedor é que as enquisas lle dan ventaxas superiores a 15 puntos, vale? Os estados que están en azul son máis intensos, son os estados onde Biden é claro ganador, e tamén as enquisas lle dan de media un mínimo de 15 puntos de ventaxa. Despois, o vermello máis tamizado, máis pálido, non? E o azul máis pálido son aqueles estados onde as enquisas lles dan ventaxa, pero ventaxas por debaixo dos 10 puntos. Entón, o que che dicen é probable que se incline por, pero non está asegurado. Entón, como ven, hai un montón de estados que podrían inclinarse, parece que se van a inclinar por Biden, especialmente na costa, nas costas, e, en cambio, no interior hai máis estados que neste momento parece que se van a inclinar por Trump. E, pois, el gris son os que están en disputa. Son os que non se sabe. Donde as enquisas dan diferencias, pois, de 1 punto, 2 puntos, 3 puntos, e é onde realmente está fejou el bacalao, non? Se se fixan, temos a costa oeste e a costa este claramente se van a decantar por Biden, e la batalla está donde casi sempre está Florida, Texas e los lagos, que se fixan es donde el gris. Aquí tamén hai un pouco de gris, pero son estados que aportan moi poucos votos ao colexio electoral, non? Se se fixan, Florida aporta 29, Texas 38, pero toda a zona dos lagos, que se chamaba o cinturón de ferro, non? Aporta casi 50, ou máis de 50. E aí é onde se está jugando neste momento o bacalao, non? Por que esta diferencia en compromisarios? Porque Biden ten decididos ao seu favor estados que aportan moitísimos votos no colexio electoral, non? Por exemplo, California aporta, solo California 55. Para se fazer unha idea, Biden lle saca en California a Trump 35 puntos de ventaxa nas encuestas, pero que en Nova York lle saca 20 puntos de ventaxa. Entón, sería bastante sorprendente que se producera un resultado, pois, isto é un pouco o xogo como foi evolucionando o tema dos compromisarios, non? Porque, como saben, o sistema americano non gana. En realidad, tú non votas al presidente, tú votas a unos señores para que se reúnan a finales de noviembre, lo que se chama o colexio electoral, e allí elijan al presidente. Pasa que, bueno, se supone que esos nombres van asociados a unha determinada candidatura, pero non teñen obligación ninguna de votar por ese candidato. De feito, non sei se acordan, cando ganou Trump, se especulaba coa posibilidade de que determinados delegados
que eran, digamos, do Partido Republicano, se planteaban a posibilidade de refrendar ou non a Donald Trump como presidente, non? Entón, neste momento Biden, como decíamos, ten 216, Trump 125 e hai 197 en xogo, que neste momento non está claro para quen vai ir. Se se fixan, lóxicamente, a partir de setembro aumenta o número de votos de Trump, Biden tamén consigue asegurar máis votos e baixa, lóxicamente, o número de indecisos, non? Pero, ainda que a diferencia pode parecer moi espectacular, es máis ou menos la que tenía Hillary Clinton a un mes de las elecciones. Incluso era máis clara, porque daquela se daba por seguro, ou boa parte destos estados, ou as enquisas daban que probablemente se inclinarían por Hillary. Entón, Hillary se planta nas eleccións con casi 240, as enquisas lle daban de media entre 240 e 230 delegados asegurados. E a Trump o rebaixaban incluso por debaixo dos 100, lle daban 90, 95, ¿no? Que foi o que pasou? Pois o que pasou foi isto. Que os demócratas foron, estos son os resultados de 2016, os demócratas foron capaces de conservar as costas, perdieron Florida, pero pues Florida es un estado que non está asegurado nunca, baila constantemente. Trump arrasó donde la mayoría es claramente blanca, los estados de mayorías claramente blancas, y ganó los grandes lagos, que son todos estados industriales, estados muy castigados por la externalización, por la competencia de fuera, por las fábricas cerradas, a los que Trump prometió volver a la América que habían conocido sus padres. La América en la que todo el mundo tenía trabajo, había una fábrica en cada pueblo, esa fábrica daba trabajo a todo el mundo, las comunidades todos se conocían, eso fue un poco lo que vendeu, ¿no? Y fue lo que le dio, pues, este espectacular triunfo electoral. Porque el resultado realmente fue espectacular, se colla como se colla. Lle sacou 70 delegados de ventaxa a Hillary Clinton, e teñen 306, e asegurou unha clara maioría republicana no Senado. O resultado de Trump foi espectacular. Certo é que perdeu o voto popular, pero es que el voto popular non cuenta. O millonito sí cuenta, pero non é el que decide. O que decide é a suma dos delegados. E iso, sempre que se fala desto en Europa, sempre se dice, ¿y esto cómo puede ser? Bueno, que estados menos poblados e máis alonxados dos centros de decisión estén sobrerepresentados foi el requisito que permitió construir la Unión. O sea, si a todos estos estados, y cuando empieza la expansión de Estados Unidos hacia el oeste, ¿no? Bueno, todos estos estados, para integrarse en la Unión, porque esto hay que entenderlo, es decir, todos estos estados se constituyeron como estados y después se integraron en la Unión. O sea, no llegó a Estados Unidos, por ejemplo, cuando hablamos de la expansión hacia el oeste, Estados Unidos como país, no. Eran unos señores que salían de sus estados, llegaban aquí y decían, vamos a fundar Wyoming, y fundaban Wyoming, como un estado independiente. Cogían una constitución, aprobaban una constitución, y después se integraban a la Unión. Y a manera de integrar a todos estos estados, enormes estados, con riquezas naturales incalculables, pero con muy poquísima población, era sobrerepresentarlos. Porque era o único que facía atractivo integrarse na Unión. E iso é o que explica este sistema do colegio electoral. Ten unha explicación histórica. E por que non se cambia? Porque é moi difícil cambiarlo. Por qué? Porque ¿qué Estado va a ceder su peso en el colegio electoral a cambio de qué? No sé si entiendo qué quiero decir. Entonces, ¿tenemos más delegados de los que deberíamos tener? Sí, pero siempre ha sido así. Fue lo que nos ofrecisteis para que nos viniéramos a esta Unión. Si no, no habríamos venido. Entonces ahora no lo quitéis. Este sistema no va a cambiar. Por lo menos a corto plazo, ¿no?
De outras cosas, porque toda a xente que vive aquí, además de vivir en estados máis pobres, máis alonxados dos centros de decisión, pasarían a vivir a estados que prácticamente non terían influencia ninguna nas eleccións presidenciales e que estarían completamente excluídos da campaña. Para que se fan unha idea de que algúns destos estados non reciben ni la visita de los candidatos, só van cando están moi reñidos, ¿no? Porque facer unha campaña, imagínense o que é facer unha campaña electoral aquí, o esforzo que supón, ¿no? Isto é, neste momento, como está el tema del Senado. E como ven, en el Senado, neste momento, os demócratas levan unha lixeira vantaxa, 47-46, pero es que hai 7 en juego. Entón, a maioría republicana non está ni moito menos asegurada. E o xogo se está xogando aquí e sorprendentemente aquí, que é un feido tradicional do Partido Republicano, non? Os demócratas ganan a costa máis el norte, e por primeira vez en 40 anos os demócratas poden ganar en Carolina del Norte, cosa que non consiguió nin Obama, e poden facerse cos dous senadores de Carolina del Norte e iso lles pode dar a maioría no Senado, non? E esta é un pouco a situación a día de hoxe, non? Estamos igual que un mes antes, hace 4 años, sí, numéricamente sí. As ventaxas que leva Biden se parecen ás que tiña Hillary Clinton, sí. O porcentaxe agregado é prácticamente o mismo. Neste momento se faz unha media de todas as enquisas, non? Se faz agregado, sumando os estados, hai moi poucas enquisas que cubran toda a Unión. A diferencia se moven 8-9 puntos, que eran os que tiña Hillary. Despois baixou un pouco antes do debate, e co debate e coa infección de Trump volveu a subir a 8 e pico, 9. Os estados donde está, digamos, la batalla son los mismos que hace 4 años, sí, pero hay una diferencia importante. Que saben, los demócratas saben que pueden perder, porque xa perderon fai 4 anos. E fai 4 anos estaban convencidos de que esos estados estaban asegurados. Entonces, Biden no sale de ahí. Igual que no sale de Florida. Hoxe mismo estaba en Florida outra vez, ¿no? Entón están, digamos, a disposición estratégica é diferente. E eu creo que hai un segundo elemento que é fundamental, que a diferencia do que, e con isto xa remato, ¿no? A diferencia do que pasaba en 2016, Biden non provoca el rechazo que generaba Hillary Clinton. Rechazo que podemos discutir se era justo ou injusto, creo que era profundamente injusto, ¿no? Pero o certo que xeraba, ¿no? Entón, esa é a gran desventaja de Trump en este momento, que quiere pelearse con un tipo con el que non te podes pelear. Primero, porque él lo quiere, e segundo, porque é moi difícil pelearse con un tipo como Biden. Entón, claro, para facer unha campaña polarizada necesitas que haya alguén en el outro polo. Si en el outro polo non hai nadie, lo que é un señor mayor, simpático, amable, que foi vicepresidente con Obama 8 años, que nadie tiene queja del como vicepresidente, que leva sendo 30 anos senador por su estado, o sea, que mal non o debe facer, non é capaz de ganar na súa casa. Entón, claro, a peza, un dos recursos que mellor explotou Trump fai 4 anos, que era el odio a Hillary, non está. É moi difícil suscitar el odio en torno á figura de Biden. De aí, o primeiro debate que perde, eu creo, de unha maneira bastante estrepitosa, porque el outro non le entra, e a renuncia fragante a este segundo debate. Que eu creo que é a constatación de que, cuanto máis nos vean juntos, cando nos debates de Hillary y Trump, que veías a dos señores peleándose, agrio, ¿no?
En cambio, cada vez que se juntan Trump e Biden, moita xente que dá a percepción de un payaso frente a un señor que ha sido senador e que tipo, pues, que che caerá mellor ou peor, será máis próximo ou menos próximo a toda ideoloxía, pero lle podes confiar a presidencia dos Estados Unidos, ¿no? ¿Eso quere decir que vai a ganar Biden? No. En absoluto. Primeiro, porque por todos os problemas que intentei explicarles, as enquisas en Estados Unidos teñen a fiabilidade que teñen. E aquí, ao final, nos movemos. As enquisas che poden decir quen gana o voto popular, pero a súa capacidade para predecir quen se vai a llevar tantos delegados por un estado por outro, entende? Hai aí un matiz que é moi difícil de calcular. Todo mellor as rasas, porque en California votou un montón de xente. Pero claro, eso lo único que te no te añade más delegados. 3 millones de votos más en California no significa nada. Si tú ganas California, tienes 55 delegados. Da igual si lo ganas por 1 millón, por 2 millones, por 3 millones o por 4 millones. Es igual. Entonces, 3 millones más en California de votantes o 3 millones más de votantes en Nueva York, en términos de elección presidencial, no significan más delegados, no significa máis votos no colexio electoral, ¿no? E aí está un pouco o truco, ¿no? Que van a facer estos estados? Que vai a pasar en Texas, donde eu creo que vai a ganar Trump, e que vai a pasar en Florida, que lo que va a pasar en Florida sempre é un misterio. En Florida é un estado que, efectivamente, é o exemplo claro de eso que chamamos os americanos os swing states, ¿no? Que cambian dunha elección para outra. É dicir, é impredecible. O resultado en Florida sempre é unha incógnita. Pero as claves están aí. Florida, os estados dos lagos, os estados industriales. Por que está fracasando hoy Trump? Porque Trump prometió devolverles las fábricas y los trabajos que han ido perdiendo en los últimos 40 años. Y claro, eso no ha sido posible, ¿no? Tú podes... Digamos, unha cosa é prometer volver a América como era antes en el terreno de los derechos civiles, de la libertad, y otra cosa es volver al sector industrial que tenía Estados Unidos. Y ahí es donde todos estos votantes que van a volver a votar a Trump, ¿no? O América Media, ¿no? Os estados que están antes da costa do Pacífico, os estados do sur, lo van a votar porque son votantes más preocupados por los temas morales, por la libertad, por el aborto, por la igualdad del hombre y la mujer, y ahí les ha dado lo que les prometera, ¿no? O problema es que, claro, los estados dos lagos, eso no les llega, porque a nosotros lo que usted nos prometió es que nuestras minas iban a volver a abrir, nuestras factorías de coches iban a volver a funcionar, Detroit iba a dejar de ser una ciudad quebrada y las factorías iban a... y no ha pasado. E aí é onde se está resentindo, é onde pode, efectivamente, igual que as ganou fai 4 anos, pode perder as eleccións. E, bueno, por a miña parte nada máis, moitas gracias por a atención.